Bueno, empezamos entonces. Bueno, bons días a todos, a todo o público que asiste hoxe a este pleno extraordinario urxente que convocamos por mor de que, o sabedes, o próximo sábado, este sábado día 14, ás 6 da tarde, comenzarán os actos de homenaxe a Juan Tenreiro e tamén o principal acto que é o que organiza o Concello, que é o motivo polo que se fai toda esta tramitación, pois é nomear o pabellón municipal como pabellón deportivo municipal Juan Tenreiro. Entón, convocamos este pleno con ese motivo. Vou ler a proposta. Si, vamos a ratificar a urxencia primeiro. Non sei se hai alguna... Alguén ten algo que decir? Ratificamos a urxencia. Entón, votos a favor? Abstencións? Vale. Bueno, en primeiro lugar, quería aclarar de que convocamos este pleno de forma extraordinaria e urxente porque por culpa miña, teño que asumir a culpa, eu pensei que íbamos a resolver con decreto da alcaldía, pero logo despois de examinalo a secretaría se verificou que efectivamente isto tiña que ser en pleno. Entón, como non daba tempo a convocar comisión informativa e logo pleno, pois por eso convocamos o pleno extraordinario e urxente. Xa digo que foi un erro meu e polo tanto teño que así decilo. Bueno, pasamos ao punto número 2, que é a proposta de nomeamento do pabellón deportivo municipal Juan Tenreiro, cuxo texto de proposta é o seguinte: logo de ver a memoria asinada polo Concelleiro de Deportes, Turismo, Promoción Económica e Xuventude, na que propón designar o pabellón deportivo municipal co nome de Juan Tenreiro en recoñecemento á súa trayectoria, contribucións e legado en Miño. Este nomeamento busca render homenaxe do pobo de Miño a unha figura relevante da nosa comunidade, que lle dedicou gran parte da súa vida ao empeño de promover o deporte miñense, poñendo o seu nome ao pabellón deportivo de Miño como sinal de recoñecemento para sempre do pobo que o viu nacer. A proposta de nomear o pabellón na súa honra resoa entre distintas xeracións deportivas que pasaron polas súas mans, as cales recoñecen a importancia dos valores e de educación deportiva que lles transmiteu aos daquela nenos e nenas e agora adultos e adultas, é dicir, bueno, uns pais, outros non son pais, pero bueno, que en xeral a casi todas as xeracións desde fai 30 anos que empezou el no pabellón, concretamente foi no ano 95, é dicir, que non é un espacio de tempo pequeno, un espacio de tempo importante. Bueno, creemos, polas súas características, non solamente as características deportivas, sino as características sobre todo personais, e sobre todo porque, bueno, eso o direi o sábado, non quero desvelar nada do que vou dicir o sábado, pero algo sí, bueno, que tamén polas súas características humanas. Eu creo que é unha persona que, aunque o Concello, lóxicamente, hai moitos empregados que levan tanto tempo, hai poucos, e que as características, sobre todo ca dedicación, e sobre todo co que el contribuiu a que, como decíamos aquí, tantos nenos e nenas que puidesen desarrollar a súa vida pois con valores deportivos e tamén pois con valores humanos, persoais, que eu creo que Juan lles transmiteu moi axeitadamente. Eu podo falar en primeira persoa porque, bueno, os meus fillos tamén pasaron, entre comillas, polas súas más, é dicir, que tamén foron dous nenos dos que estuveron aí con moitísimos máis nenos e nenas, claro. Bueno, pois esta é a proposta, é sinxela, logo o sábado, os que queirades asistir, lóxicamente estáis todos invitados, vai haber varios actos. Bueno, esta sesión é pública, polo tanto non quería desvelar todos os actos porque tamén se lle quere dar algunha sorpresa a Juan. E bueno, pois aí estades todos invitados, lóxicamente. A partir das 6 estaremos hasta as 7:30, 8 estaremos ali cos actos que se van a celebrar. Bueno, pois entón, non sei se queredes intervir algún, comentar algo. Bueno, pois votamos, entón. Votos a favor? Bueno, pois apróbase por unanimidade. Moitísimas gracias e, bueno, levantamos a sesión. Bueno, pois nada,